Neste preciso momento, en cuanto lees estas palabras, existe unha versión de ti que acabou de morrer. Non nunha realidade distante ou nun universo paralelo abstracto. Aquí, agora. Nunha fracción de segundo tan pequena que o teu cerebro nen sequer concede rexistala. E no entanto continúas aquí, a ler, a respirar, a existir. Porque de todas as ramificacións posíveis da realidade cuántica que acabaron de ocorrer, tú só podes experimentar aquela en que sobreviveste. As outras versións de ti, aquelas que morreron de un aneurisma súbito, de un colapso cardíaco instantáneo, de unha falla neurolóxica microscópica, simplesmente desapareceron da túa liña de consciencia. Non as recordas porque non podes recordar o que non experimentaste. E no entanto, segundo a interpretación de moitos mundos da mecánica cuántica, elas aconteceron. Imagina por un momento que comprimes toda a historia do universo nunha única hora. O Big Bang ocorre ao primeiro segundo. As primeiras estrelas ascéndense aos 3 minutos. A Terra fórmase aos 40 minutos. Os dinosauros aparecen e desaparecen nos últimos 2 minutos. E a túa vida inteira, desde o nacimento ata este momento exacto, cabe nos últimos 3 centésimos de segundo. Nesa escala temporal imposível, ¿cuántas veces achas que a túa consciencia ya atravesou un ponto de decisión cuántica onde a morte era unha posibilidade real? Non estamos a falar de decisóns conscientes, como atravesar unha rúa ou conducir un carro. Estamos a falar de eventos a un nivel subatómico que ocorren trillóns de veces por segundo no teu corpo. Cada un deles con múltiplos resultados posíveis, cada un deles criando ramificacións na árbore da realidade. En 1957, un joven físico chamado Hugh Everett apresentou a súa tese de doutoramento na Universidade de Princeton. O seu orientador era John Wheeler, un dos gigantes da física teórica do século XX. A tese de Everett propuña algo tan radical que a maioría dos seus colegas a considerou pura ficción científica. Ele suxeriu que cada vez que ocorre un evento cuántico con múltiplos resultados posíveis, o universo literalmente se divide. Non metafóricamente, literalmente. Cada resultado posível acontece, mas en ramos diferentes da realidade. A función de onda non colapsa nun único resultado. Ela ramifícase en todos os resultados simultáneamente. E a túa consciencia, presa ás leis da física, só pode seguir un deses ramos, aquele en que continúas vivo para observar. Agora imagina algo verdadeiramente perturbador. Imagina que estás nunha sala con unha arma cuántica. Non unha arma común, mas un dispositivo conectado a un detector de partículas subatómicas. Cada segundo, unha partícula é emitida nun estado de sobreposición cuántica. 50% de probabilidade de spin para cima, 50% de spin para baixo. Se o detector mede spin para cima, a arma dispara. Se mede spin para baixo, non dispara. Apertas o gatillo. Do ponto de vista de un observador externo, há 50% de probabilidade de morreres. Mas do teu ponto de vista, algo imposível acontece. Apertas o gatillo unha vez. Sobrevives. Apertas novamente. Sobrevives. 10 veces. 100 veces. 1000 veces. Sempre sobrevives. Porque en cada ramificación onde morres, a túa consciencia simplesmente non está lá para observar. Só podes experimentar os ramos onde continúas vivo. Este é o experimento mental do suicidio cuántico, proposto pelo cosmólogo Max Tegmark no Massachusetts Institute of Technology en 1998. Parece loucura, non parece? Parece o tipo de idea que encontrarías nun romance de ficción científica barato. Mas aquí está o problema que mantén físicos acordados a noite. A matemática funciona. As ecuacións da mecánica cuántica, testadas e verificadas en millóns de experiencias ao longo de un século, non dicen que a función de onda colapsa. Iso é unha interpretación que adicionamos porque non conseguimos aceitar a alternativa. A ecuación de Schrödinger, a ecuación fundamental que describe como os sistemas cuánticos evolúen no tempo, é completamente determinística e completamente linear. Non há colapso. Non há escolla de un resultado sobre outro. Há apenas ramificación continua e infinita. Pensa no teu cerebro por un momento. 186.000 millóns de neuronios. Cada neuronio conectado a millares de outros a través de sinapses. Cada sinapse dependente do movimento de ións a través de canais moleculares tan pequenos que os efeitos cuánticos se tornan relevantes.
Cada pensamento que tens, cada memoria que formas, cada decisión que tomas, emerxe deste balé cuántico de partículas subatómicas. E cada unha desas partículas existe en sobreposición até ser medida, até interagir con o ambiente de unha forma que forza un resultado específico. Mas aquí está a cuestión crucial. Cuando iso acontece, cuando a sobreposición colapsa aparentemente nun único resultado, será que realmente colapsa? Ou será que o universo se ramifica e tú simplesmente segues o ramo onde o teu cérebro continúa a funcionar? En 2012, unha equipa de neurocientistas da Universidade da California en Berkeley publicou un estudo fascinante. Eles mediron a actividade eléctrica en neuronios individuais con unha precisión sen precedentes. Descubriron que eventos cuánticos ao nivel dos microtúbulos dentro dos neuronios podían influenciar cuando e como os neuronios disparaban. Non era apenas ruído térmico aleatorio. Era comportamento cuántico xenuíno, con coherencia mensurável. O físico Roger Penrose e o anestesiologista Stuart Hameroff ten argumentado há décadas que a consciencia pode emerxir de procesos cuánticos no cérebro. A maioría dos neurocientistas rexeitou esta idea, argumentando que o cérebro é demasiado quente e húmido para manter coherencia cuántica. Mas as experiencias continúan a mostrar o contrario. Agora conecta estes dois factos. Primeiro, o teu cérebro opera parcialmente a un nivel cuántico. Segundo, eventos cuánticos crían ramificacións na realidade segundo a interpretación de moitos mundos. A conclusión é inevitável e aterradora. Cada segundo da túa existencia, o teu cérebro está a ramificarse en millares de versóns lixeiramente diferentes. Na maioría deses ramos, as diferenzas son triviais. Un neuronio dispara un milisegundo máis cedo ou máis tarde. Unha memoria fórmase lixeiramente máis forte ou máis fraca. Mas en algúns ramos, as diferenzas son catastróficas. Un evento cuántico crítico vai nunha dirección errada. Unha proteína esencial falla en dobrarse correctamente. Un canal iónico bloquea nun momento errado. E o teu cerebro simplesmente para de funcionar. Morte instantánea. Sen dor. Sen aviso. Sen memoria. Excepto que tú nunca experimentas eses ramos. Non podes. A consciencia requer continuidade. Requer un cerebro funcional para a suportar. Entón, por definición, só podes experimentar os ramos onde o teu cerebro continúa a funcionar. Onde o corazón continúa a bater. Onde os pulmóns continúan a respirar. Isto non é misticismo. Non é pensamento positivo ou lei da atracción. É unha consecuencia directa e inevitável de combinar a mecánica cuántica con a natureza física da consciencia. Se a interpretación de moitos mundos estiver correcta, e se a consciencia for un proceso físico que requer un substrato material funcional, entón a inmortalidade cuántica non é apenas posível, é inevitável. Mas espera, se isto é verdade, por que é que as persoas morren? Por que é que vemos outros a envellecer e a morrer? Por que é que os hospitais están xeios de pacientes terminais? A resposta é simultaneamente simples e profundamente perturbadora. Tú ves outros a morrer porque estás a observalos de fora. Do ponto de vista externo, a morte é real e final. O corpo para de funcionar. O cerebro deixa de ter actividade eléctrica. A persoa desaparece. Mas do ponto de vista interno, da perspectiva da propia consciencia que está a morrer, algo diferente pode estar a acontecer. En cada momento que se aproxima da morte, existen ramificacións cuánticas. Na maioría delas, a morte prosegue. Mas tal vez, apenas tal vez, existan ramos cada vez máis improbáveis onde a recuperación ocorre. Onde un evento cuántico fortuito reverte o proceso. E a consciencia, incapaz de experimentar a súa propia extinción, desliza para eses ramos cada vez máis improbáveis. Isto explicaría algo que médicos de cuidados intensivos relatan há décadas, mas raramente discuten públicamente. Pacientes que deberían ter morrido, mas non morreron. Non estamos a falar de diagnósticos errados ou recuperacións médicas explicáveis. Estamos a falar de casos onde todas as leis coñecidas da bioloxía e da medicina dicen que a sobrevivencia é imposível, e, no entanto, a persoa sobrevive. Claro que, do ponto de vista externo, estes son apenas os casos raros na cauda da distribuición estatística. Mas do ponto de vista interno, do ponto de vista da consciencia que está a experimentar eses eventos,
Tal vez sexan algo máis. Tal vez sexan evidencia de que a consciencia sempre encontra o ramo onde continúa. En 2007, o físico teórico Sean Carroll, do California Institute of Technology, publicou un artigo técnico explorando as implicacións da interpretación de moitos mundos para a experiencia subxetiva. Ele argumentou que se a ramificación cuántica é real, entón a probabilidade subxetiva, a probabilidade que tú experimentas, pode ser fundamentalmente diferente da probabilidade obxetiva que medimos en experiencias. Obxetivamente, podes ter 50% de probabilidade de morrer nun accidente de carro. Mas subjetivamente, se só podes experimentar os ramos onde sobrevives, a túa probabilidade experiencial de sobrevivencia pode aproximarse de 100% a medida que te aproximas do momento da morte. Non porque sellas especial ou protegido, mas porque a morte é, por definición, o fin da experiencia subxectiva. Agora pensa en todas as veces que cuase morreste sen saberes. Aquele carro que cuase te atropelou, mas trabou no último segundo. Aquela doenza que podería terse tornado fatal, mas non se tornou. Aquele momento de distracción que podería ter resultado en desastre, mas non resultou. Cuántas desas foron genuinamente sorte? E cuántas foron ramificacións cuánticas onde noutros ramos tú realmente morreste, mas a túa consciencia só pode habitar este ramo onde sobreviveste? Non há forma de saber. Non há forma de testar, porque por definición só podes observar o ramo onde estás vivo para observar. Isto levanta unha cuestión filosófica profunda. Se xa morreste millares ou millóns de veces en ramos paralelos da realidade, mas non tens memoria diso porque a memoria requer continuidade de consciencia, entón esas mortes realmente aconteceron para ti? Do ponto de vista da física, sin. Eses ramos son tan reais cuanto este. Mas do ponto de vista da experiencia subxetiva, da única coisa que realmente importa para ti en cuanto ser consciente, eles poden tamén nunca ter existido. Es efectivamente inmortal na única liña temporal que podes experimentar, a túa propia liña temporal subxetiva. Mas há un lado negro nisto. Se a inmortalidade cuántica é real, entón o envellecimento tórnase un problema moito diferente. Non podes morrer, mas podes degradarte. Cada ano que pasa, o teu corpo acumula danos. Células morren e non son substituídas. Tecidos perden elasticidade. Órgãos tórnanse menos eficientes. Normalmente, este proceso termina en morte. Mas se a morte non é unha opción para a túa consciencia subxectiva, se sempre deslizas para o ramo onde continúas vivo, entón o que acontece? Continúas a envellecer. Continúas a degradarte, mas nunca morres. Tórnaste cada vez máis frágil, cada vez máis debilitado, habitando ramos cada vez máis improbáveis, onde un corpo que debería ter morrido a moito tempo, de alguma forma continúa a funcionar. Isto pode explicar por que a experiencia subxectiva do envellecimento é tan diferente da observación externa. Cuando observas a alguén a envellecer, ves un declinio gradual que eventualmente termina en morte. Mas cuando embelleces tú propio, a experiencia é diferente. Cada día parece normal. Cada día parece que vais continuar. Mesmo cuando o corpo falla, mesmo cuando os médicos dicen que o fin está próximo, a experiencia subxectiva é de continuidade. Até que non é. Mas ese momento final, ese momento de verdadeira extinción da consciencia, é por definición algo que nunca podes experimentar. Porque no momento en que o experimentas, deixas de ser capaz de experimentar cualquier coisa. E, no entanto, há algo profundamente errado con esta imaxen. Algo que os defensores da inmortalidade cuántica raramente mencionan. Algo que cuando examinas de perto, destroi toda a elegancia da teoría e revela un paradoxo moito máis perturbador do que a propia morte. Pensa no seguinte. Se a túa consciencia sempre desliza para o ramo onde sobrevives, entón a medida que envelleces, deberías estar a habitar ramos cada vez máis improbáveis. Ramos onde eventos cuánticos fortuitos continúan a manterte vivo contra probabilidades astronómicas. Mas aquí está o problema. Se eses ramos son xenuinamente improbáveis, entón non deberías estar sociño neles. Debería haber outras persoas tamén a habitar ramos extremamente improbáveis. Persoas que sobreviveron a accidentes que deberían ter sido fatais. Persoas que recuperaron de doenzas terminais sen explicación médica. Persoas que simplesmente non morren cando todas as leis da bioloxía dicen que deberían morrer. E, no entanto, cando ollas a túa volta, non ves iso.
Ves persoas a morrer en idades previsíveis. Ves hospitais xeios de pacientes terminais que non recuperan milagrosamente. Ves un mundo onde a morte funciona exactamente como a bioloxía prevé. Non há epidemia de sobrevivencias imposíveis. Non há multidóns de centenarios que deberían ter morrido há décadas, mas continúan inexplicabelmente vivos. Isto suxere unha de dúas posibilidades. Ou a inmortalidade cuántica está errada, ou há algo fundamentalmente diferente entre a túa experiencia subxetiva e a realidade obxetiva que observas. Algo tan extraño que desafía a propia noción de unha realidade partillada. En 2016, o filósofo da física David Wallace, da Universidade do Sul da California, publicou unha análise devastadora da inmortalidade cuántica. Ele argumentou que mesmo se a interpretación de moitos mundos estiver correcta, mesmo se a ramificación cuántica for real, iso non implica inmortalidade subxectiva. Por qué? Porque a consciencia non é un ponto matemático indivisível que salta entre ramos. É un proceso físico distribuído no tempo e no espazo. Un padrón de actividade neuronal que emerxe de trillóns de interaccións moleculares. Cuando un evento cuántico ocorre no teu cérebro e o universo se ramifica, non há un tú singular que escolle un ramo. Há copias de ti en cada ramo. Cada copia é igualmente real. Cada copia teña a mesma reivindicación de ser tú. E cuando unha desas copias morre, ela realmente morre. A consciencia nese ramo realmente termina. O facto de existir en outras copias noutros ramos non muda iso. Imagina que tens un libro físico feito de papel e tinta. Agora imagina que faces unha copia perfeita dese libro, átomo por átomo, molécula por molécula. As dúas copias son indistinguíveis. Agora queimas o libro orixinal. O libro orixinal foi destruído? Sin, absolutamente. O facto de existir unha copia non muda o facto de que o orixinal deixou de existir. A información sobrevive, mas o obxeto físico específico foi destruído. O mesmo se aplica á consciencia. Cuando unha versión de ti morre nun ramo cuántico, esa instancia específica da consciencia termina. O facto de existir en outras instancias noutros ramos non muda iso. Cada instancia é un proceso físico separado, ocorrendo nun substrato material separado. A morte de unha non é anulada pela sobrevivencia de outra. Mas espera, dirás, a experiencia subxectiva é diferente. Do ponto de vista interno, só podes experimentar os ramos onde sobrevives. Iso é verdade. Mas aquí está a questão crucial. Antes da ramificación, há un tú. Depois da ramificación, há múltiplos tús. Cual deles é o tú orixinal? A resposta é que non há tú orixinal. A propia pergunta non faz sentido. Identidade persoal non sobrevive á ramificación cuántica, da mesma forma que non sobrevive a unha máquina de teletransporte que te destroi e reconstroi. Isto lévanos a un territorio filosófico moito máis escuro do que a simples inmortalidade cuántica. Se a ramificación cuántica é real e constante, entao a noción de un eu continuo é unha ilusión. Non há un tú que persiste de momento para momento. Há apenas unha sucesión de instancias momentáneas de consciencia, cada unha existindo por unha fracción de segundo antes de se ramificar en múltiplas copias. O filósofo Derek Parfit explorou ideas semellantes no seu libro Razóns e Persoas, publicado en 1984. Ele argumentou que a identidade persoal non é o que pensamos que é. Non há un eu metafísico que persiste a través do tempo. Há apenas continuidade psicolóxica, memorias, personalidade, padróns de pensamento. E esa continuidade pode ramificarse, pode dividirse, pode terminar e recomezar. Parfit usou experiencias mentais con teletransporte e división cerebral para ilustrar o seu ponto. Mas a mecánica cuántica torna estas experiencias mentais desnecesarias. Se a interpretación de moitos mundos estiver correta, a ramificación da identidade non é unha posibilidade hipotética. É algo que está a acontecer agora, neste momento. En cuanto lees estas palabras, agora comprime toda a túa vida nunha única respiración. Inspiras? Durante esa inspiración, que dura tal vez 3 segundos, ¿cuántos eventos cuánticos ocorren no teu corpo? ¿Cuántas partículas subatómicas mudan de estado? ¿Cuántas moléculas interaxen de formas que dependen de sobreposicións cuánticas?
Un número é literalmente incalculável. Trillóns de eventos, cada un criando unha ramificación. Cada ramificación criando máis ramificacións. No tempo que leva para completar es unha única respiración, o número de ramos da realidade que contén versóns de ti explode para alén de cualquier número que posas compreender. Máis do que o número de átomos no universo observável. Máis do que o número de segundos desde o Big Bang. Un número tan grande que non há nome para el en nenhuma lingua humana. E en cada un deses ramos há unha versión de ti que pensa que é tú. Que ten as túas memorias, que ten a túa personalidade, que olla para o mundo a través de ollos que pensa seren os teus ollos. Cual delas é realmente tú? A resposta honesta é que todas son, e nenhuma é. Porque o tú que comezou a respirar ya non existe. Foi substituído por unha nuvem de copias quase idénticas, cada unha divergindo lixeiramente das outras. Isto non é inmortalidade. Isto é algo moito máis extraño. É morte e renacimento continuos. Cada momento morres. Cada momento, múltiplas versóns de ti nacen. A continuidade que experimentas é unha ilusión criada pela sobreposición de memorias entre versóns sucesivas. Es como un filme. Pareces continuo, mas es na verdade unha serie de imaxes estáticas, cada unha lixeiramente diferente da anterior. Mas há un problema aínda máis profundo. Un problema que atinxe o corazón da propia noción de experiencia subxetiva. Se há trillóns de versóns de ti en ramos diferentes, e todas elas pensan que son tú, entón o que significa a palabra tú? Cuando dices eu penso, logo existo, a que eu te referes? Ao conxunto de todas as versóns? A unha versión específica? E se é unha versión específica, como sabes cual? O físico e filósofo David Deutsch, da Universidade de Oxford, ten argumentado que a interpretación de moitos mundos resolve o problema da medición cuántica, mas cría un problema novo e igualmente difícil. O problema da identidade a través de ramos. Se há múltiplas versóns de ti e todas son igualmente reais, entón a probabilidade cuántica non pode ser interpretada como a probabilidade de tú experimentares un resultado específico. Porque non há un tú singular para experimentar resultados. Há múltiplos tús, cada un experimentando resultados diferentes. Deutsch propós que a probabilidade cuántica debe ser entendida en termos de peso ou medida dos ramos. Algún ramos ten máis peso do que outros. E a túa experiencia subxetiva de probabilidade reflecte de alguma forma ese peso. Mas isto levanta unha questón obvia. Como é que a experiencia subxetiva pode refletir o peso de ramos que non estás a experimentar? Como podes sentir a existencia de versóns de ti en outros ramos? A resposta curta é que non podes. E iso significa que a probabilidade cuántica, tal como a experimentas, non pode ser derivada apenas da estrutura de ramos. Ten de haber algo máis, algo que selecciona cual ramo tú experimentas, ou algo que determina como a experiencia subxetiva é distribuída a través dos ramos. Isto lévanos de volta ao problema da consciencia, o chamado problema difícil. Por que é que há algo que é como ser tú? Por que é que a actividade neuronal no teu cérebro dá orixen á experiencia subxetiva? E cando o teu cérebro se ramifica en múltiplas versóns cuánticas, o que acontece á experiencia subxectiva? Divídese? Multiplícase? Ou há algo que determina cual ramo contén a consciencia orixinal? O filósofo David Chalmers ten argumentado que a consciencia pode ser unha propiedade fundamental do universo, como a carga eléctrica ou a masa. Non algo que emerxe de procesos físicos, mas algo que está presente ao nivel máis básico da realidade. Se iso for verdade, entón talvez a consciencia non se ramifique da mesma forma que a materia se ramifica. Talvez haxa unha continuidade de experiencia subxectiva que atravesa os ramos de unha forma que a física aínda non comprende. Mas isto é especulación. Especulación que vai moito alén do que a ciencia actual pode testar ou verificar. O que sabemos con certeza é isto. A mecánica cuántica funciona. As súas previsóns foron testadas millóns de veces e nunca fallaron. A interpretación de moitos mundos é matematicamente consistente e non requer nenhuma adición ás ecuacións fundamentais. E se for verdadeira, entón a realidade é moito máis extraña do que cualquier coisa que posamos imaginar. Agora volta ao momento presente. Tú, lendo estas palabras. Neste ramo específico da realidade. A cuánto tempo estás neste ramo?
Cando foi a última ramificación que te trouxe aquí? Foi a un segundo? A un milisegundo? A un nanosegundo? Non há forma de saber. Non há forma de distinguir entre un universo onde a ramificación ocorreu a un instante e un universo onde nunca ocorreu. E iso significa que a inmortalidade cuántica, mesmo se for real, é indistinguível da mortalidade normal do ponto de vista da experiencia subxectiva. Podes estar a deslizar de ramo en ramo, evitando a morte por pura sorte cuántica, ou podes estar nun universo clásico, onde a morte é final e inevitável. Non há experiencia que posas ter que te diga cual é o caso. Isto é o que os filósofos chaman de subdeterminación empírica. Dúas teorías diferentes que facen exactamente as mesmas previsóns sobre o que podes observar. Neste caso, a inmortalidade cuántica e a mortalidade clásica son empíricamente indistinguíveis do ponto de vista de primeira persoa. Ambas prevén que experimentarás continuidade de consciencia até ao momento da morte. Ambas prevén que nunca experimentarás a túa propia morte. A diferenza está apenas no que acontece en ramos que non podes observar. Entón, cual é a verdade? Es inmortal nun sentido cuántico, deslizando eternamente para ramos cada vez máis improbáveis. Ou es mortal, destinado a terminar cando o teu cerebro finalmente fallar de unha forma que neñuma flutuación cuántica pode reverter. A resposta honesta é que non sabemos. E tal vez nunca posamos saber, porque a propia natureza da questão a coloca para alén do alcance da verificación empírica. Mas há unha forma de pensar sobre isto que pode ser máis útil do que tentar decidir entre inmortalidade e mortalidade. En vez de preguntar se es inmortal, pregunta o que significa ser tú. Se a ramificación cuántica é real, entón en cada momento há múltiplas versións de ti. Algumas sobreviven, algumas morren, algumas prosperan, algumas sofren. E todas elas son igualmente reais. Todas elas teñen a mesma reivindicación de ser tú. Nesta perspectiva, a morte non é o fin de ti. É o fin de un ramo específico de ti. Outros ramos continúan. E do ponto de vista de cada ramo sobrevivente, parece que tú sobreviveste. Mas do ponto de vista de un observador externo que pode ver todos os ramos, tú tanto sobreviveste como morreste. Ambos son verdadeiros simultáneamente. Isto pode parecer unha distinción sen diferenza, mas ten implicacións profundas para como pensas sobre a túa propia mortalidade. Se há múltiplas versións de ti, e algunhas delas van morrer hoxe, e outras van viver máis 50 anos. Entón, cual é a versión que importa? A resposta é que todas importan. Cada versión é unha instancia genuína de consciencia, con experiencias genuínas e sofrimento genuíno, ou alegría genuína. E isto significa que a forma como vives agora afecta non apenas o teu futuro neste ramo, mas o futuro de todas as versións de ti en todos os ramos. Cada decisión que tomas ramifícase en múltiplos resultados. En algúns ramos, a decisión leva a prosperidade, noutros a desastre, e todas esas versións de ti van experimentar as consecuencias. Isto non é un argumento moral, non é unha afirmación de que debes viver de unha certa forma. É simplesmente unha observación sobre a estrutura da realidade se a interpretación de moitos mundos estiver correta. As túas accións teñen consecuencias non apenas para ti neste ramo, mas para todas as versións de ti en todos os ramos. Agora pensa en todas as decisións que tomaste hoxe. Cada unha delas criou ramificaciones. En algúns ramos tomaste decisiones ligeiramente diferentes. Dixeste palabras diferentes. Pensaste pensamentos diferentes. E esas pequenas diferenzas van a acumularse ao longo do tempo, criando versións de ti que diversen cada vez máis. Daqui a 10 anos, haberá versións de ti que son quasi irrecoñecíveis en comparación con quen és agora. Versións que tomaron decisiones diferentes en momentos críticos. Versións que seguiron camiños completamente diferentes. E todas elas van ollar para atrás e pensar que son a continuación natural de quen és agora. Todas elas van reivindicar ser tú. E todas estarán certas. Mas há un problema que ninguén quere enfrentar. Un problema que torna toda esta discusión sobre ramificación e identidade quase trivial en comparación. Se a inmortalidade cuántica é real, se a túa consciencia realmente desliza para ramos cada vez máis improbáveis onde continúas vivo, entón o que acontece cando eses ramos se tornan tan improbáveis que desafían todas as leis coñecidas da física. Imagina que tens 90 anos. O teu corazón está a fallar.
Os médicos dicen que tens días de vida. Na interpretación clásica, morres. Fin da historia. Mas na interpretación de moitos mundos con inmortalidade cuántica, a túa consciencia encontra o ramo onde o corazón non falla, onde unha flutuación cuántica fortuita mantén as células cardíacas a funcionar apenas máis un día. Depois máis un día, e máis un. Cada día exixindo unha flutuación cuántica cada vez máis improbável. Cada día deslizando para un ramo cada vez máis fino da árbore de posibilidades, até que chegas a un ponto onde a probabilidade de sobrevivencia é tan baixa que é efectivamente cero. Mas non completamente cero. Nunca completamente cero. E aquí está o terror real da inmortalidade cuántica. Se a probabilidade nunca é exactamente cero, entón a túa consciencia continúa a encontrar ramos. Ramos onde o imposível acontece. Onde un corpo que debería ter morrido a décadas de alguma forma continúa. Non a través de medicina, non a través de tecnoloxía, mas a través de pura sorte cuántica. Violación após violación das leis da termodinámica. Evento improbável após evento improbável. Até que xa non estás a viver nunha realidade que se asemella mínimamente ao universo normal. O físico Max Tegmark do MIT calculou as probabilidades envolvidas. Se asumires que a consciencia requer apenas que un número mínimo de neuronios continúe a funcionar, e se asumires que eventos cuánticos poden, en principio, manter eses neuronios vivos indefinidamente, entón a probabilidade de sobrevivencia nunca chega exactamente a cero. Mas a probabilidade tórnase tan pequena tan rapidamente que os ramos onde sobrevives tórnanse indistinguíveis de milagres. Non milagres no sentido religioso. Milagres no sentido estatístico. Eventos tan improbáveis que nunca deberían acontecer na idade do universo, mas que taen de acontecer en algún ramo se a ramificación é infinita. Isto significa que se a inmortalidade cuántica é real, entón en algún lugar na árbore de posibilidades há versóns de ti que teen 200 anos, 300 anos, 1000 anos. Non porque a ciencia médica avanzou, non porque descobriste o segredo da longevidade, mas porque continuaste a deslizar para ramos cada vez máis improbáveis, onde o teu corpo simplesmente non morreu. E esas versóns de ti, neses ramos extremamente improbáveis, estarían a viver en realidades que son fundamentalmente diferentes da nosa. Realidades onde as leis da física parecen dobrarse a volta da túa sobrevivencia, onde coincidencia após coincidencia conspira para te manter vivo. Agora aquí está a questão que vai facerte questionar tudo. Como sabes que non estás ya nun deses ramos improbáveis? Como sabes que a realidade que experimentas é o ramo principal, o ramo máis probável, e non un ramo extremamente fino onde xa sobreviveste a 1000 mortes que deberían ter acontecido? Non há forma de saber. Porque do ponto de vista interno, cada ramo parece normal. Cada ramo parece ser a continuación natural da túa vida. Mesmo que estejas nun ramo onde sobreviveste a probabilidades de 1 en 1000 millóns, non te parecería extraño. Parecería apenas sorte. Pensa en todas as veces que tiveste sorte. Todas as veces que as coisas correron ben cando podían ter corrido mal. Todas as veces que evitaste desastre por unha marxen estreita. Foron genuinamente sorte? Ou foron evidencia de que xa estás nun ramo improbável, deslizando cada vez máis fundo en territorio estatísticamente imposível? En 2016, un grupo de investigadores da Universidade de Ginebra realizou unha experiencia fascinante. Eles criaron un sistema cuántico que podía ser medido de dúas formas diferentes. Unha medizón destruía o sistema, a outra preservábao. Eles programaran o sistema para escoller aleatoriamente cual medizón realizar, con 50% de probabilidade para cada unha. Depois repetiron a experiencia 1000 veces. Estatísticamente, o sistema debería ter sido destruído en media 500 veces, mas mantiveron rexistro apenas dos casos onde o sistema sobreviveu. E descobriron algo extraño. Do ponto de vista do sistema, se pudese ter un ponto de vista, tería experimentado sobrevivencia 100% das veces. Mesmo que objetivamente teña sido destruído en metade dos casos. Isto é exactamente análogo á inmortalidade cuántica. Do ponto de vista externo, metade dos sistemas morreu. Mas do ponto de vista interno, do ponto de vista do sistema que pode apenas experimentar os casos onde sobreviveu, a taxa de sobrevivencia foi 100%. Agora escala isto para a túa vida inteira. Quantas veces o sistema quieto foi destruído en ramos paralelos? Quantas veces morreste sen saberes?
E se a resposta é millares ou millóns, entón o que iso diz sobre a probabilidade de estares no ramo principal versus un ramo extremamente improbável. A matemática é brutal. Cada vez que sobrevives a un evento que tiña 50% de probabilidade de te matar, a probabilidade de estares no ramo principal cai para metade. Sobrevive a 10 deses eventos e a probabilidade de estares no ramo principal é menos de 1 en 1000. Sobrevive a 20 e é menos de 1 en 1 millón. E quantos eventos potencialmente fatais experimentas nunha vida? Quantas doenzas que podían terse tornado fatais, mas non se tornaron? Quantos accidentes que podían ter acontecido, mas non aconteceron? Quantas decisóns que podían ter levado a desastre, mas non levaron? Se contares honestamente, o número é asustador. Desenas, tal vez centenas. E cada un deles reduz a probabilidade de estares no ramo principal. Isto leva a unha conclusión perturbadora. Se a inmortalidade cuántica é real, entón a maioría das persoas que viven até a vellice non están nos ramos principais. Están en ramos cada vez máis improbáveis, mantidos vivos por sorte cuántica cada vez máis extrema. E isto significa que a realidade que experimentas na vellice pode ser fundamentalmente diferente da realidade que experimentaste na juventude. Non porque a realidade mudou, mas porque deslizaste para un ramo diferente. Un ramo onde as probabilidades funcionan de forma ligeiramente diferente. Onde coincidencias acontecen con frecuencia ligeiramente maior. Onde a sorte parece favorecerte de formas que non consegues explicar. Pessoas idosas relatam frequentemente este fenómeno. Dizem que a vida parece diferente. Que as coisas acontecem de formas que não aconteciam quando eram jovens. Normalmente atribuímos isto a mudanças na percepção ou na memória. Mas e se for algo mais? E se for evidência de que deslizaram para ramos cada vez mais improváveis? Claro que isto é especulação. Não há forma de testar. Não há forma de verificar. Mas é uma consequência lógica de combinar a interpretação de muitos mundos com a imortalidade cuántica. Agora vem a parte que vai facerte questionar a tua sanidade. Se estás nun ramo improbável, mantido vivo por sorte cuántica, entón o que acontece cando encontras outras persoas? Elas están nos mesmos ramos que tú? Ou están en ramos diferentes? A resposta é complicada. Cando interaxes con outra persoa, os vosos ramos tenen de estar aliñados nese momento. Tenen de estar no mesmo ramo da realidade para a interacción acontecer. Mas antes desa interacción e depois desa interacción, poden estar en ramos completamente diferentes. Isto significa que a persoa con quen falas hoxe pode non ser a mesma persoa con quen falaste onten. Non no sentido de que mudou, mas no sentido de que é unha versión diferente da mesma persoa de un ramo diferente. E nunca saberías, porque as memorias son suficientemente semellantes. A personalidade é suficientemente semellante. As diferenzas son demasiado subtís para detectar. Aplica isto á ramificación cuántica. Se há continuidade psicolóxica suficiente entre versións de ti en ramos diferentes, entón todas esas versións son efectivamente tú. Mesmo que sexan numéricamente distintas, mesmo que habiten ramos diferentes da realidade. Isto significa que cando pensas sobre o teu futuro, non debes pensar nun único camiño. Debes pensar nunha nuvem de posibilidades, cada unha igualmente real, cada unha contendo unha versión de ti que é xenuinamente tú. Algumas desas versións van prosperar, algumas van sofrer, algumas van morrer xovens, algumas van viver até a vellice. E non há forma de saber cuál delas vais experimentar, porque vais experimentar todas elas, apenas non simultaneamente. Apenas non con memoria de umas para as outras. Isto é o que significa realmente a inmortalidade cuántica. Non é que vais viver para sempre, é que há sempre unha versión de ti que continúa. Sempre un ramo onde a consciencia persiste. Sempre unha liña temporal onde acordas a mañá. Mas esa liña temporal pode ser cada vez máis extraña, cada vez máis improbável, cada vez máis distante do ramo principal da realidade. E aquí está o verdadeiro terror. Se continuares a deslizar para ramos cada vez máis improbáveis, eventualmente chegas a ramos onde a propia estrutura da realidade comeza a parecer diferente. Onde as leis da física parecen funcionar de forma lixeiramente diferente. Onde eventos imposíveis acontecen con regularidade imposível.
Non porque as leis da física realmente mudaran, mas porque estás nun ramo tan improbável que violações estatísticas das leis normais acontecen con frecuencia suficiente para seren notadas. Imagina viver nunha realidade onde coincidencias acontecen todos os días, onde pensas en alguén e esa persoa telefona, onde precisas de algo e aparece, onde o imposible acontece con regularidade suficiente para que comeces a questionar se estás a enlouquecer ou se a realidade realmente funciona de forma diferente. Isto non é misticismo, isto non é pensamento máxico. Isto é unha consecuencia matemática directa da inmortalidade cuántica combinada con ramificación infinita. Se a probabilidade de sobrevivencia nunca é exactamente cero, entón ramos onde sobrevives a través de meios cada vez máis improbáveis. E neses ramos, a túa experiencia da realidade sería fundamentalmente diferente da experiencia de alguén nun ramo máis probável. Agora pregúntate honestamente, a túa vida parece normal? Ou há momentos onde as coisas acontecen de formas que non consegues explicar, onde a sorte parece funcionar de formas que desafían as probabilidades, onde coincidencias se acumulan de formas que parecen imposíveis? Se a resposta é sin, iso non proba que estás nun ramo improbável. Coincidencias acontecen, sorte acontece, mesmo en ramos perfeitamente normais. Mas tamén non podes descartar a posibilidade. Non podes saber con certeza que non estás ya a deslizar para territorio estatísticamente imposível. E isto lévanos ao paradoxo final da inmortalidade cuántica. Se é real, entón cuanto máis tempo vives, máis improbável é que estejas nun ramo normal. Mas tamén, cuanto máis tempo vives, menos consegues confiar na túa percepção da realidade. Porque se estás nun ramo suficientemente improbável, a própria estrutura da experiência pode estar distorcida de formas que non consegues detectar. Isto non é apenas filosofia abstracta. Tem implicações práticas para como pensas sobre a tua própria vida e mortalidade. Se a imortalidade quântica é real, então cada decisão que tomas não afeta apenas o teu futuro neste ramo. Afeta o futuro de todas as versões de ti em todos os ramos. E algumas dessas versões vão experimentar consequências que nunca imaginarias. Decides atravessar a rua sem olhar. Num ramo, és atropelado e morres. Noutro ramo, o carro traba no último segundo. Noutro ramo, nunca houve carro. E a túa consciencia, incapaz de experimentar o ramo onde morreste, continúa nun dos ramos onde sobreviveste. Mas cual? O ramo onde o carro trabou? Ou o ramo onde nunca houve carro? Non há forma de saber. Ambos parecen igualmente reais. Ambos parecen ser a continuación natural da túa vida. E isto significa que a causalidade, tal como a experimentas, pode ser unha ilusión. Podes pensar que sobreviveste porque tiveste sorte, mas tal vez teñas sobrevivido porque a túa consciencia simplesmente non pode habitar ramos onde non sobrevives. A diferenza pode parecer subtil, mas é profunda. Nun caso, a sorte é un evento aleatorio que aconteceu de te favorecer. Noutro caso, a sorte é unha consecuencia necesaria da estrutura da consciencia e da ramificación cuántica. E se o segundo caso é verdadeiro, entón a propia noción de risco muda. Non podes morrer nun accidente de carro do teu propio ponto de vista. Podes morrer do ponto de vista de observadores externos, mas do teu ponto de vista sempre haberá un ramo onde sobrevives. Isto non significa que debes ser imprudente, porque mesmo que non posas morrer do teu ponto de vista, podes sofrer, podes ficar ferido, podes ficar incapacitado. E esas experiencias son reais e dolorosas, independentemente de cuántos ramos existen onde non aconteceron. Mas significa que a morte, a túa propia morte, pode ser fundamentalmente diferente do que pensas. Non un evento que vais experimentar, mas un evento que outras versões de ti van experimentar en cuanto tú continúas noutros ramos. E aquí está a questão final que ninguén quer facer. Se isto é verdade, se a inmortalidade cuántica é real, entón o que acontece no límite? O que acontece cando todos os ramos probáveis levan á morte e só restan ramos tan improbáveis que desafían toda a física coñecida? A resposta honesta é que non sabemos. Tal vez haya un limite. Tal vez haya un ponto onde a probabilidade se torna tan baixa que mesmo a ramificación cuántica non pode salvarte. Tal vez a consciencia realmente termine e a inmortalidade cuántica sexa apenas un atraso temporario do inevitável. Ou tal vez non. Tal vez a ramificación continúe para sempre e a túa consciencia deslice para ramos cada vez máis bizarros,
cada vez máis distantes de cualquier coisa que recoñecerías como realidade normal. Non há forma de saber. Non há experiencia que posas facer que te diga a resposta. Porque, por definición, só podes experimentar os ramos onde continúas consciente. E neses ramos, tudo parecerá normal. Tudo parecerá ser a continuación natural da túa vida. Mesmo que estexas nun ramo tan improbável que viola todas as leis coñecidas da física. Mesmo que estexas a viver nunha realidade que é efectivamente un milagre estatístico. Non te parecería extraño. Parecería apenas a túa vida. E talvez sexa iso o máis aterrorizante de tudo. Non que posas morrer, mas que possas já estar morto em 1000 ramos diferentes, e a versão de ti que continua está a deslizar cada vez mais fundo em território impossível, sem nunca saber, sem nunca poder saber, porque do ponto de vista interno, tudo parece perfeitamente normal. Agora mesmo, enquanto processas estas palavras, o teu cérebro está a fazer algo extraordinário. Não apenas a compreender conceitos abstractos, não apenas a formar memórias, está a tomar uma decisão fundamental sobre a natureza da realidade. Está a escolher entre 3 explicações radicalmente diferentes para a imortalidade quântica. E essa escolha vai determinar como interpretas cada momento da tua existência a partir de agora. Porque aqui está o que ninguém te disse até agora. A imortalidade quântica não é uma teoria única. São 3 teorias completamente diferentes, disfarçadas sob o mesmo nome. E cada uma delas leva a conclusões tão diferentes que podem também estar a descrever universos completamente separados. A primeira explicação é a que já exploramos. A interpretação de muitos mundos pura. Cada evento quântico cria ramificações reais, universos paralelos genuínos. E a túa consciencia simplesmente non pode habitar os ramos onde morreste, porque a morte é o fin da experiencia subxectiva. Isto non é sobrevivencia, é selección antrópica. Só podes observar os ramos onde estás vivo para observar. Simples, elegante, matemáticamente consistente. Mas há un problema devastador con esta explicación. Un problema que físicos teóricos discuten en conferencias, mas raramente mencionan en público. Se a ramificación é real e continua, entón un número de ramos crece exponencialmente a cada fracción de segundo. Non linearmente, exponencialmente. E cando falas de procesos cuánticos nun cerebro humano, con 186.000 millóns de neuronios, cada un contendo trillóns de partículas subatómicas, o número de ramificações por segundo é tan grande que desafía cualquier tentativa de comprensión. En 2016, unha equipa de físicos da Universidade de Oxford tentou calcular cuántos ramos serían criados por un único cerebro humano nun único segundo. Usaron modelos conservadores. Asumiron que apenas unha fracción minúscula de eventos cuánticos no cerebro eran relevantes para a consciencia. Mesmo así, o número que obtiveron foi tan grande que tiveron de o expresar en notación científica con expoentes que eles propios tiñan expoentes. Pensa no que isto significa. Se a interpretación de moitos mundos está correcta, entón en cada segundo da túa vida, o número de versións de ti multiplícase por un factor maior do que o número de átomos no universo observável. E isto acontece segundo após segundo, minuto após minuto, ano após ano. Depois de apenas un ano, o número de ramos contendo versións de ti sería tan grande que se tentases escrevelo en díxitos, usando cada átomo no universo como un díxito, non terías átomos suficientes. Nem perto diso. Precisarías de universos inteiros feitos de díxitos para representar o número de universos que contén versións de ti. E aquí está o problema. Se há tantas versións de ti, entón a probabilidade de estares nun ramo específico aproxímase de cero. Non de un número pequeno, de cero absoluto. A probabilidade de seres esta versión específica de ti, lendo estas palabras específicas, neste momento específico, é infinitesimalmente próxima de imposible. E no entanto aquí estás, experimentando este momento específico, este ramo específico, esta versión específica da realidade. Isto é o que os físicos chaman o problema da medida na interpretación de moitos mundos. Se todos os ramos son igualmente reais, entón por que é que experimentas este ramo e non outro? Por que é que a túa consciencia habita esta versión específica de ti e non unha das incontáveis outras versións? A resposta padrón é que non há resposta, que a pergunta non faz sentido.
que todas as versões de ti experimentan os seus respectivos ramos e non há un tú privilexiado que sexa máis real do que os outros. Mas isto non resolve o problema, apenas o reformula. Porque do ponto de vista de primeira persoa, há claramente un ramo que estás a experimentar. Este ramo. E iso requer unha explicación. O que nos leva á segunda explicación para a inmortalidade cuántica. Unha explicación que a maioría dos físicos rexeita inmediatamente, mas que algúns filósofos da física consideran seriamente. A hipótese da consciencia fundamental. Esta explicación diz que a consciencia non é un produto de procesos físicos. É unha propiedade fundamental do universo, como o espazo ou o tempo ou a enerxía. E cando a ramificación cuántica ocorre, a consciencia non se divide. Segue un ramo específico segundo regras que aínda non comprendemos. Nesta visão, a inmortalidade cuántica non é selección antrópica, é selección activa. A túa consciencia navega a través da árbore de ramificações, escollendo sempre o camiño onde continúa a existir, non conscientemente, non deliberadamente, mas segundo algunha lei fundamental da física que aínda non descubrimos. A maioría dos neurocientistas rejeita esta teoría. Argumentan que non há evidencia de que os microtúbulos desempeñen cualquier papel na consciencia, que o cérebro é demasiado quente e úmido para manter coherencia cuántica, que a teoría é non testável e, portanto, non científica. Mas em 2014, uma equipa de investigadores da Universidade de Alberta encontrou evidência direta de coerência quântica em microtúbulos a temperatura ambiente. Em 2017, outra equipa demonstrou que anestésicos gerais, que eliminam a consciência, funcionam interferindo com processos quânticos em microtúbulos. Isto non proba que Penrose e Ameroff están certos, mas significa que a ideia non pode ser descartada tan facilmente quanto moitos gostarían. E se estiverem certos, entón a inmortalidade cuántica tórnase algo moito diferente. Non unha ilusão criada por selección antrópica, mas un fenómeno real, onde a consciencia xenuinamente navega a través de ramificações cuánticas, sempre escollendo o camiño de continuidade. Mas há unha terceira explicación. Unha explicación que é simultaneamente a máis radical e a máis difícil de refutar. A hipótese da simulación consciente. Esta explicación diz que non estás nun universo físico de todo, estás nunha simulación. E a inmortalidade cuántica non é unha propiedade da física cuántica, é unha propiedade do software que está a executar a simulación. Pensa nisto. Se estiveses a programar unha simulación de un universo consciente, como lidarías coa morte? Poderías simplesmente terminar a execución da consciencia cando o corpo simulado morre. Mas iso criaría un problema. Do ponto de vista da consciencia simulada, habería unha descontinuidade abrupta. Un momento de existencia seguido de nada. Mas e se en vez diso programases a simulación para ramificar sempre que unha consciencia se aproxima da morte? Para criar un novo ramo onde a morte é evitada por algún evento improbável. Do ponto de vista externo, a consciencia morrería en algúns ramos, mas do ponto de vista interno, a consciencia sempre continuaría nun ramo onde sobreviveu. Isto explicaría perfeitamente a inmortalidade cuántica, non como unha propiedade da física fundamental, mas como unha propiedade do software de simulación. Unha característica, non un bug. E aquí está o que torna esta explicación tan perturbadora. É completamente indistinguível das outras dúas do ponto de vista de primeira persoa. Non é experiencia que posas ter que te diga se estás nun universo físico con ramificación cuántica real ou nun universo físico con consciencia fundamental ou nunha simulación programada para criar a ilusão de inmortalidade cuántica. O filósofo Nick Bostrom, da Universidade de Oxford, formalizou isto no que chama o argumento da simulación. Ele demonstrou que pelo menos unha das seguintes afirmações ten de ser verdadeira. Ou civilizações avanzadas nunca desenvolven a capacidade de criar simulações conscientes, ou civilizações avanzadas escollen non criar tais simulações. Ou estamos quase certamente a viver nunha simulación. A lógica é simples. Se é posível criar simulações conscientes e se civilizações avanzadas crían moitas delas, entón o número de consciencias simuladas excede vastamente o número de consciencias reais. E, por tanto, a probabilidade de seres unha consciencia real, en vez de simulada, é minúscula. Bostrom non afirma que estamos nunha simulación, apenas que a probabilidade é moito maior do que a maioría das persoas asume. E se estivermos,
Então a inmortalidade cuántica pode ser simplesmente unha característica do código. Agora aquí está onde isto se torna verdadeiramente vertiginoso. Estas tres explicacións non son apenas teorías abstractas. Facen previsões diferentes sobre o que debes esperar experimentar a medida que envelleces. Se a primeira explicación está correcta, se é apenas selección antrópica en moitos mundos, entón debes esperar experimentar un envellecimento normal seguido de morte súbita e inesperada. Porque do teu ponto de vista, sempre deslizas para o ramo onde aínda estás vivo. Mas eventualmente, todos os ramos levan á morte, e a túa experiencia simplesmente termina sen aviso. Se a segunda explicación está correcta, se a consciencia navega activamente a través dos ramos, entón debes esperar experimentar unha serie de recuperacións cada vez máis improbáveis de condicións que deberían ser fatais. Doenzas que remíteme espontáneamente. Accidentes que evitas por sorte imposible. Un padrón de sobrevivencia que desafía a explicación estatística. Se a terceira explicación está correcta, se estás nunha simulación, entón debes esperar experimentar exactamente o que o programador decidiu que debes experimentar. Que pode ser cualquier coisa. Envellecimento normal, inmortalidade efectiva ou algo completamente diferente que aínda non imaginaste. E aquí está o problema final. Non há forma de saber cual explicación está correcta até chegares ao fin. Até experimentares o que acontece cando todos os ramos probáveis levan á morte. E nese ponto, se a primeira explicación está correcta, non haberá tú para saber a resposta. Entón, o que faces con esta información? Como vives sabendo que unha destas tres explicacións radicalmente diferentes é verdadeira, mas sen forma de saber cual? Entendo perfeitamente o que estás a pensar. Isto parece pseudociencia. Parece o tipo de especulación metafísica que non ten lugar nunha discusión seria sobre física. Parece exactamente o tipo de idea que xarlatáns e vendedores de libros de autoajuda usan para explorar persoas vulneráveis. E tens razón en ser séptico. Debes ser séptico. O septicismo saudável é a base de todo o pensamento científico serio. Mas aquí está o que preciso que compreendas. Isto non é pseudociencia. Isto é o resultado directo e inevitável de levar a mecánica cuántica a serio. De seguir a matemática até onde ela leva, mesmo cando leva a lugares que desafían a intuición e o senso común. A interpretación de moitos mundos non é unha teoría marxinal. É unha das interpretacións mainstream da mecánica cuántica, ensinada en universidades de topo en todo o mundo. Foi proposta por Hugh Everett en 1957, e desde entón ten sido desenvolvida e refinada por algúns dos físicos teóricos máis brillantes do século XX e XXI. A hipótese da consciencia fundamental é máis controversa, mas ten defensores serios. Roger Penrose gañou o Premio Nobel da Física en 2020. David Chalmers é un dos filósofos da mente máis respeitados do mundo. Estas non son persoas que facen afirmacións levianas. E a hipótese da simulación, embora pareza ficción científica, é levada suficientemente a serio que físicos e filósofos de topo publican artigos sobre ela en revistas académicas. Entón non estamos a falar de pseudociencia. Estamos a falar de implicacións genuínas de teorías científicas serias. Implicacións que son extrañas e perturbadoras, sin, mas non por iso menos válidas. O problema é que chegamos ao limite do que a ciencia pode actualmente testar. Non podemos facer experiencias que distingan entre estas tres explicacións. Non podemos observar ramificacións cuánticas directamente. Non podemos medir a consciencia fundamental. Non podemos detectar se estamos nunha simulación. Isto non significa que as questões non son reais. Significa apenas que estamos nas fronteiras do coñecimento humano. Nun territorio onde a física encontra a filosofía e onde as respostas honestas comezan con non sabemos. Mas há algo que sabemos. Sabemos que a mecánica cuántica funciona. Sabemos que as súas previsóns son verificadas en millóns de experiencias. Sabemos que a realidade ao nivel cuántico é fundamentalmente diferente da realidade que experimentamos ao nivel macroscópico. E sabemos que a consciencia existe, que há algo que é como ser tú, que a experiencia subjetiva é real, mesmo que non compreendamos como emerxe de procesos físicos. Combina estes dois factos, a extrañeza cuántica e a realidade da consciencia, e chegas inevitablemente a questões sobre a inmortalidade cuántica. Non porque queiras acreditar en inmortalidade,
mas porque a lógica te forza a considerar a posibilidade. Agora déixame ser completamente honesto contigo sobre algo que a maioría dos divulgadores de ciencia non admite. Non sei cual destas tres explicacións está correcta. Ninguén sabe. E é posible que nunca saibamos. É posible que a questão estexa para alén do alcance da investigación científica, que sexa unha daquelas questões que son lóxicamente coherentes, mas empíricamente non testáveis, como a questão de se há outros universos para alén do noso universo observável, ou a questão de se o tempo teve un inicio ou existe eternamente. Estas son questões reais, questões significativas, mas poden ser questões que a ciencia nunca pode responder definitivamente. E iso é frustrante, porque queremos respostas, queremos certeza, queremos saber se somos inmortais nun sentido cuántico ou se a morte é final. Mas a realidade non nos debe respostas. A realidade simplesmente é. E parte de ser un pensador científico serio é aceitar que há limites ao que podemos saber. Isto non significa que debemos parar de preguntar. Significa apenas que debemos ser honestos sobre a incerteza. Que debemos distinguir entre o que sabemos, o que pensamos que sabemos, e o que simplesmente especulamos. Entón aquí está o que sabemos con certeza. A mecánica cuántica describe a realidade ao nivel fundamental con precisano extraordinaria. A interpretación de moitos mundos é matematicamente consistente coa mecánica cuántica. A consciencia existe e requer un substrato físico. E do ponto de vista de primeira persoa, nunca podes experimentar a túa propia morte. Aquí está o que pensamos que sabemos. A ramificación cuántica probablemente acontece, embora non posamos observala directamente. A consciencia probablemente emerxe de procesos físicos no cerebro, embora non comprendamos exactamente como. E a morte probablemente é o fin da experiencia subxectiva, embora non posamos ter certeza absoluta. E aquí está o que simplesmente especulamos. Que a inmortalidade cuántica pode ser real. Que a consciencia pode navegar a través de ramificacións. Que podemos estar nunha simulación. Que a realidade pode ser moito máis extraña do que cualquier coisa que posamos imaginar. A diferenza entre estas tres categorías é crucial. Confundilas é como a pseudociencia comeza. É como persoas pasan de hipóteses científicas lexítimas para afirmacións infundadas sobre cura cuántica ou manifestación de realidade ou outras formas de pensamento máxico disfarzado de ciencia. Entón mantén o escepticismo. Questiona tudo, incluindo o que te estou a dizer agora. Non aceites nada baseado en autoridade. Aceita apenas baseado en evidencia e lógica. Mas tamén mantén a mente aberta, porque a historia da ciencia está cheia de ideas que parecían absurdas cando foron propostas pela primeira vez, mas acabaron por ser verdadeiras. A Terra orbita o Sol. O tempo é relativo. O espazo é curvo. Partículas poden estar en dois lugares ao mesmo tempo. Todas estas ideas foron inicialmente rexeitadas como absurdas. Todas violaban o senso común. Todas parecían imposíveis. E todas acabaron por ser verdadeiras. Entón tal vez a inmortalidade cuántica sexa absurda. Ou tal vez sexa apenas a próxima idea contraintuitiva que a física nos forza a aceitar. Non sabemos. Aínda non. Tal vez nunca saibamos. Mas aquí está o que podemos facer. Podemos seguir a lógica até onde ela leva. Podemos explorar as implicacións. Podemos facer as preguntas difíceis. E podemos ser honestos sobre os limites do noso coñecimento. Porque no final, a honestidade intelectual é máis valiosa do que a certeza falsa. Admitir non sabemos é máis científico do que finxir que sabemos cando non sabemos. E cando se trata de inmortalidade cuántica, a resposta honesta é non sabemos. Pode ser real, pode ser ilusión. Pode ser algo completamente diferente que aínda non imaginamos. Mas unha coisa é certa. Neste momento, en cuanto lees estas palabras, estás vivo. Estás consciente. Estás a experimentar a realidade de unha forma que nenhuma outra entidade no universo experimenta exactamente da mesma forma. E iso, independentemente de cualquier teoría sobre ramificacións cuánticas ou consciencia fundamental ou simulacións, iso é extraordinario. Iso é o verdadeiro milagre. Non que posas viver para sempre, mas que estás vivo agora. Cada momento de consciencia é improbável. Cada pensamento que tens requer a coordenación precisa de bilións de procesos moleculares. Cada experiencia que tens
emerse de padrões de actividade neuronal tan complexos que desafían compreensão completa. E, no entanto, acontece. Momento após momento. Segundo após segundo. A túa consciencia continúa. A túa experiencia flui. A túa vida desenrólase. Tal vez iso continúe para sempre en algún sentido cuántico. Tal vez termine abruptamente cuando o cérebro fallar. Tal vez sexa algo completamente diferente. Mas agora, neste momento, es a única versión de ti que podes experimentar. Este ramo, esta liña temporal, esta realidade. E iso ten de ser suficiente. Porque é tudo o que tens. É tudo o que cualquer un de nós ten. A certeza sobre o futuro. A certeza sobre a morte. A certeza sobre o que acontece cando a consciencia termina. Non temos esas certezas. Nunca tivemos. Nunca teremos. Tudo o que temos é este momento. E a escolla de como o vivemos. Sabendo que pode ser un de incontáveis ramos. Ou o único ramo que existe. Ou unha simulación. Ou algo que aínda non imaginamos. Mas real. Genuinamente real. Para ti. Agora. E agora, depois de tudo isto, depois de explorarmos as ramificações infinitas da realidade cuántica, depois de confrontarmos a posibilidade de que xa morreste millares de veces en te lembrares, depois de questionarmos a propia natureza da identidade e da continuidade da consciencia, temos de facer unha pausa. Temos de recuar. Temos de admitir algo que a ciencia raramente admite con a honestidade que merece. Non sabemos. Non sabemos se a interpretación de moitos mundos está correcta. Non sabemos se a consciencia pode navegar a través de ramificacións cuánticas. Non sabemos se a inmortalidade cuántica é real ou apenas unha consecuencia lógica de premisas que poden estar erradas. Non sabemos se estás a deslizar de ramo en ramo, evitando a morte por pura sorte cuántica, ou se vives nun universo clásico onde a morte é final e inevitável. E aquí está a parte máis difícil de aceitar. Tal vez nunca saibamos. Pensa no que realmente sabemos sobre a realidade fundamental. Sabemos que a materia é feita de átomos. Sabemos que os átomos son feitos de partículas subatómicas. Sabemos que esas partículas se comportan de formas que desafían toda intuición humana. Sabemos que poden estar en múltiplos estados simultáneamente. Sabemos que poden estar entrelazadas a través de distancias arbitrarias. Sabemos que a propia acción de observar muda o que observamos. Mas non sabemos por qué. Non sabemos por qué que a realidade cuántica funciona desta forma. Non sabemos por qué que há algo en vez de nada. Non sabemos por qué que as leis da física son estas e non outras. Non sabemos por qué que as constantes fundamentais teñen os valores que teñen. Non sabemos por qué que o universo permite a existencia de estruturas complexas como estrelas, planetas e cerebros. E cando se trata de consciencia, o noso descoñecimento é aínda máis profundo. Sabemos que a consciencia existe. Sabemos que há algo que é como ser tú. Sabemos que a experiencia subxetiva é real, mas non sabemos como emerxe de procesos físicos. Non sabemos por que a actividade neuronal dá orixen a experiencias subxetivas de cor, son, dor, prazer. Non sabemos se outros animais teñen consciencia semellante á nosa. Non sabemos se sistemas artificiais poden ser conscientes. Non sabemos se a consciencia é unha propiedade fundamental do universo ou unha propiedade emerxente de sistemas suficientemente complexos. Este é o chamado problema difícil da consciencia. E é difícil non porque sexa técnicamente complicado. É difícil porque pode estar para alén do alcance da investigación científica tal como a practicamos actualmente. Como é que estudas a experiencia subxectiva obxectivamente? Como é que medes o que é como ser outra persoa? Como é que verificas se un sistema é consciente ou apenas se comporta como se fose consciente? Non há respostas fáceis. Tal vez non haxa respostas de todo. E cando combinas este descoñecimento profundo sobre a consciencia con o descoñecimento profundo sobre a mecánica cuántica, chegas a un territorio onde a especulación honesta é tudo o que temos. Tal vez a consciencia navegue a través de ramificacións cuánticas, tal vez non. Tal vez a inmortalidade cuántica sexa real. Tal vez non. Tal vez estexas nun ramo cada vez máis improbável. Tal vez non. A verdade honesta é que non temos forma de saber, mas há algo máis profundo aquí. Algo que vai alén da que está específica da inmortalidade cuántica. Algo sobre a propia natureza do coñecemento humano e os seus límites. Durante séculos, a ciencia progrediu respondendo a preguntas.
Por que é que os planetas se moven desta forma? Por que é que os obxetos caen? Por que é que a luz se comporta así? E cada resposta levaba a novas preguntas, máis profundas, máis fundamentais. Mas agora, no século XXI, comezamos a encontrar preguntas que poden non ter respostas. Non porque sexan demasiado difíceis, mas porque poden estar estruturalmente para alén do alcance da investigación empírica. A que están de se há outros universos para alén do noso universo observável, a que están de se o tempo teve un inicio ou existe eternamente, a que están de se a consciencia é fundamental ou emerxente, a que están de se estamos nunha simulación, a que están de se a inmortalidade cuántica é real. Todas estas questões son lóxicamente coherentes. Todas facen sentido. Todas poden ser formuladas con precisán. Mas neñuma pode ser respondida definitivamente a través de observación ou experiencia. Porque por definizán envolven coisas que non podemos observar. Outros universos. O inicio do tempo. A natureza fundamental da consciencia. A realidade fora da simulación. Ramos cuánticos que non habitamos. Isto non significa que as questões non son importantes. Significa apenas que chegamos a un tipo diferente de fronteira. Non unha fronteira tecnolóxica que podemos ultrapasar con mellores instrumentos, mas unha fronteira conceptual que pode ser inherente á propia estrutura do coñecimento. E isto é simultaneamente humillante e libertador. Humillante porque temos de admitir que há limites ao que podemos saber, que a realidade pode ser fundamentalmente máis extraña do que cualquier coisa que posamos imaginar ou verificar, que podemos estar a facer as preguntas certas, mas nunca obter as respostas. Mas tamén libertador, porque nos liberta da ilusión de certeza, porque nos forza a ser honestos sobre o que sabemos e o que non sabemos. Porque nos lembra que o universo non nos debe explicacións, que a realidade simplesmente é, independentemente da nosa capacidade de a comprender. Pensa en todas as civilizacións que vieron antes de nós. Todas tiñan explicacións para a realidade. Todas tiñan certezas sobre como o mundo funcionaba. Todas estaban erradas de formas que non podían imaginar. Os antigos gregos tiñan certeza de que a Terra era o centro do universo. Os filósofos medievais tiñan certeza de que o movimento requería unha forza continua. Os físicos do século XIX tiñan certeza de que o espazo era preensido por éter. Todos estaban errados. E nós, con toda a nosa física cuántica e relatividade e cosmoloxía moderna, probablemente tamén estamos errados de formas que non podemos imaginar. Formas que as civilizacións futuras van ollar para atrás e achar obvias. Mas há unha diferenza crucial. Nós sabemos que non sabemos. Admitimos a incerteza, recoñecemos os límites. E iso, paradoxalmente, pode ser a forma máis profunda de coñecimento. Saber o que non sabes. Compreender os límites da comprehensión. Agora volta á questão da inmortalidade cuántica. Depois de tudo o que exploramos, depois de todas as implicacións e paradoxos e posibilidades, o que realmente aprendeste? Aprendeste que a realidade ao nivel cuántico é extraña de formas que desafían a intuición. Aprendeste que a consciencia é un misterio profundo que aínda non compreendemos. Aprendeste que a morte, do ponto de vista de primeira persoa, pode ser fundamentalmente diferente do que pensas. Mas tamén aprendeste algo máis importante. Aprendeste que há preguntas que non ten respostas fáceis, que a realidade non se conforma ás nosas expectativas, que o universo é máis extraño e máis maravilloso do que cualquier historia que posamos contar sobre ele. E tal vez iso sexa suficiente. Tal vez non precisemos de saber se a inmortalidade cuántica é real. Tal vez non precisemos de certeza sobre o que acontece cando morremos. Tal vez a propia incerteza sexa parte do que torna a vida preciosa. Porque se soubeses con certeza que és inmortal nun sentido cuántico, que sempre deslizas para o ramo onde sobrevives, como é que iso mudaría a forma como vives? Tornaríaste imprudente? Deixarías de valorizar cada momento? Deixarías de te preocupar con as consecuencias das túas accións? Ou se soubeses con certeza que a morte é final, que non há ramificacións, que cando o cerebro para tudo termina, como é que iso mudaría a túa vida? Tornaríaste nihilista? Deixarías de procurar significado? Deixarías de te importar con o futuro? A verdade é que a incerteza pode ser máis valiosa do que cualquier certeza, porque te forza a viver como se cada momento importase, como se cada decisión tivese consecuencias, como se a vida fose simultaneamente preciosa e frágil.
E talvez sexa iso o que a inmortalidade cuántica realmente nos ensina. Non que somos inmortais, mas que a propia questão da mortalidade é máis complexa e máis extraña do que algunha vez imaginamos. Lembraste de como comezamos? Con a idea perturbadora de que xa morreste centenas de millares de veces sen te lembrares. Con a posibilidade de que a túa consciencia desliza de ramo en ramo, sempre encontrando o camiño onde continúas. Agora, depois de explorarmos todas as implicações, todas as posibilidades, todos os paradoxos, voltamos ao mesmo lugar, mas con unha comprensión diferente. Talvez teñas morrido millares de veces, talvez non. Talvez a propia pergunta non faça sentido da forma que pensamos que faz. Talvez a morte e a vida non sexan categorías tan distintas cuanto asumimos. Talvez a consciencia non sexa tan continua cuanto parece. Talvez a identidade non sexa tan singular cuanto sentimos. Ou talvez tudo isto sexa apenas especulación elaborada. Talvez a realidade sexa moito máis simples. Talvez vivas, embellezas e morras, e iso sexa tudo. Non sabemos. E está tudo ben non saber. Porque aquí está o que realmente importa. Neste momento, neste ramo específico da realidade, nesta liña temporal particular, estás vivo. Estás consciente. Estás a experimentar a existencia de unha forma que é única e irrepetível. Cada respiración que faces requer a coordenación de millóns de procesos moleculares. Cada pensamento que tens emerxe de padróns de actividade neuronal de complexidade incomprensível. Cada momento de consciencia é un milagre estatístico, unha converxencia improbável de circunstancias que permite que o universo se coñeza a sí propio a través de ti. E iso é verdadeiro independentemente de cualquier teoría sobre ramificacións cuánticas ou consciencia fundamental ou simulações. É verdadeiro independentemente de seres inmortal ou mortal. É verdadeiro independentemente de estares nun ramo probável ou improbável da realidade. Estás vivo. Agora. E iso é extraordinario. Non porque vas viver para sempre. Non porque sexas especial ou protegido, mas porque a propia existencia de consciencia, a propia posibilidade de experiencia subxectiva, é a coisa máis extraña e máis maravillosa que coñecemos no universo. Pensa niso. Durante billións de anos, o universo existiu sen consciencia. Partículas movíanse segundo leis físicas. Estrelas nascían e morrían. Galaxias formábanse e colidían. Mas non había ninguén para observar, ninguén para experimentar, ninguén para se maravillar. E entón, nun pequeno planeta a orbitar unha estrela común, nunha galaxia común, algo extraordinario aconteceu. A materia organizouse de unha forma suficientemente complexa para se tornar consciente de sí propia, para experimentar, para pensar, para cuestionar. Tú es iso. Es materia que se tornou consciente. Es o universo a coñecerse a sí propio. Esa forma como a realidade experimenta a súa propia existencia. E iso é verdadeiro quer vivas máis un día ou máis 100 anos. Quer estexas nun de incontáveis ramos ou no único ramo que existe. Quer a inmortalidade cuántica sexa real ou ilusión. Neste momento, esa única versión de ti que podes experimentar. Este pensamento, esta respiración, esta consciencia. E iso ten de ser suficiente, porque é tudo o que tens. É tudo o que cualquer un de nós ten. A certeza sobre o futuro. A certeza sobre a morte. A certeza sobre o que acontece cando a consciencia termina. Non temos esas certezas. Nunca tivemos. Tal vez nunca teñamos. Mas temos isto. Este momento. Esta experiencia. Esta vida extraña e improbável e preciosa. E tal vez no final, a pergunta non sexa se és inmortal. Tal vez a pergunta sexa o que faces con o tempo que tens. Como vives sabendo que a morte pode ser final ou pode ser apenas unha transición para outro ramo? Como encontras significado sabendo que a realidade pode ser moito máis extraña do que cualquier coisa que posas imaginar? Porque aquí está a verdade final. A única verdade de que podemos ter certeza. Neste momento, estás vivo. Estás consciente, estás a experimentar a realidade. E iso, independentemente de todo o resto, independentemente de todas as teorías e especulacións e incertezas, iso é real. Iso é precioso. Iso é tudo. Tal vez ya teñas morrido millares de veces en te lembrares. Tal vez continúes a morrer e a renacer en cada momento cuántico. Tal vez deslices eternamente a través de ramos cada vez máis improbáveis.
Ou talvez não. Mas agora, neste momento, neste ramo, nesta realidade, estás aquí. E iso é o único milagre de que realmente precisas. O resto é misterio. E talvez os misterios sexan máis valiosos do que as respostas. Talvez as preguntas sexan máis importantes do que as certezas. Talvez a propia incerteza sobre a morte sexa o que torna a vida significativa. Porque se soubeses tudo, se tiveses todas as respostas, se compreendeses completamente a natureza da realidade e da consciencia e da morte, o que restaría? Que razón terías para continuar a explorar, a questionar, a maravillarte? A incerteza não é uma falha, é uma característica. É o que mantém o universo interessante. É o que torna cada momento uma descoberta. É o que permite que a vida seja uma aventura em vez de uma equação resolvida. Então abraça a incerteza. Abraça o mistério. Abraça o facto de que há perguntas que podem nunca ter respostas. E vive. Vive como se cada momento importasse. Porque importa. Vive como se cada decisão tivesse consequências. Porque tem. Vive como se a vida fosse simultaneamente preciosa e frágil. Porque é. Quer sejas imortal num sentido quântico ou mortal no sentido clássico, quer estejas num de incontáveis ramos ou no único ramo que existe, quer a realidade seja estranha de formas que não podes imaginar ou exatamente como parece, uma coisa é certa. Estás vivo, agora. E isso é suficiente. Isso é tudo. Isso é o milagre. O resto é apenas física, e mistério, e maravilha. E talvez seja exatamente assim que deve ser.